Hola, hola, señoras, señores, son as 6:25 case da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Sabedes que tedes móvil, non? Sabedes que podedes entrar no Instagram, sabedes que podedes poñer @avoltascoprato. Por qué? Porque en @avoltascoprato temos un super sorteo. Así que, por favor, compartid o sorteo, participade porque damos moitas cousas no sorteo da Voltas co Prato, moitas latas de conserva. E tamén temos aí unhas receitas que son fantásticas e maravillosas, como maravillosa e fantástica é unha das persoas que nos acompaña hoxe. A outra non está mal. Non está mal. Non está mal Xulio Mato e que pase Lucía Vázquez. Un aplauso para os dous. Muy ben. Mal nos queres. No, a ti ben, dixen que eres maravillosa e el que non estaba mal. Sabes que pasa? Que despois teño problemas. todo normal. No, despois teño problemas porque a xente na casa ás veces pensa que nos enfadamos de verdade, ti máis Nos enfadamos de verdade. Quer decir, non é verdade. Bueno, No. pero hai días que marcho super doído, de verdade. En serio? No. No, que despois a xente enfada, o sea, non é verdade. No, é todo broma. É todo broma. Todo broma e amor. Pero o que non é broma, e si que é moito amor, é que onte este programa, outra vez de novo, volveu liderar a tarde na súa franxa en todo Galicia. Así que moitísimas grazas. Grazas a todos e a todas por vernos, compartir as receitas maravillosas que nos traedes vos, como por exemplo a de Carmen de Pontevedra. Chámome Carmen, veño de Pontevedra, eu fago as almóndegas á miña maneira. Collo a carne picada, fago un rostridiño de cebola e allo e perixel, ablando o pan en leite, revolvo todo e fago as almóndegas. Despois rebozos en fariña, huevo e pan rallado e doulle un dorado e paso as á tarteira, moi lentiñamente, deixos así. E esas son a miña maneira. A miña neta ponse as botas con ela. Un bico moi grande para todos. Guau. Pois aí estaba Carmen de Pontevedra que nos trae, eu creo que unha das cousas máis impresionantes cando eres cativo ou cativa que che poden facer na casa, porque como di o programa, en bola todo mola. As albóndegas son maravillosas. A ver, contame, e as croquetas tamén, que todo o que sexa bola, mola. Perdón, Xulio, contame, que vas facer ti? No, pois te chocan. Pero, Conto cheu. espera, me Pois me vou facer as albóndigas de Noela, De quen? de miña filla, Mona. Ai, espera. Albóndegas da túa filla. Claro. Oh. Bueno, que son... No. Escoita, disfruto. Que temos moito chollo. Oxe, ninguén fai albóndegas. Ti imagina que son túa filla, tens que facer as mellores albóndegas da túa vida. Tengo que botar moita imaginación. Vale. Que tienes moi alto. Entón, Mira, como va a ser? Como son pequeniñas, son de porco tenreira mesturada, carne. Mixtas, que non? son pequeniñas, de bocao. Oh, que ricos. E leva unha salsa de tomate que hoxe, xa que nas vai comer Noela, que non lle gustan os pementos, vou botar uns pementos. Porque llevan super ben, uns pementiños asados. Ah, vale, o sea, vas trampear un pouco as Vou albóndegas trampear as de Noela, pero Noela, vale. a idea original é dela. Vale, Pequeniñas, con tomate e, por suposto, acompañado uns espaguetes. Bueno, pois ao levar espaguetes van a estar seguros riquísimos, Home, claro. así, porque é un prato típico dos Estados Unidos, por exemplo, as poucas cousas que teñen de comida típicas. Bueno. Pero a nosa querida Lucía tamén quere competir contra unhas albóndegas de carne. Con que vai ser? Veño a arriscarme cunhas albóndegas de pescada en lagostino. Levan marisco. No, xa, pero son de peixe. Bueno, vamos a ver como salen. Levan marisco. Levan marisco. Sí, seguro van a estar boas. Vale. Nunca se sabe, hai que esperar o resultado final. Eu creo que pode molar. Bueno, señoras, señores, como en bola todo mola, hoxe cociñamos albóndegas, no Voltas co Prato, marchamos con Lucía. Veña, imos aló. A ver, Luchi. Vamos alá. Luchi. A ver, albóndegas de peixe e marisco. Isto é interesante, É interesante eu porque... creo que vai salir moi bon. Sí, estamos acostumados a as albóndegas de carne, non as albóndegas... Vamos a comezar, porque imos de facer unha salsiña verde, que sempre é éxito. Imos comezar, temos cebola e allos a picadiño. Vale. Entón, vamos a rustrilo, ben rustridiño. Vale facer moito. Vámoslo facer hasta que se poche. Porque aquí entramos xa na guerra De que te gusta... Como che gustan as albóndegas, a guerra dos detalles. Porque hai xente que lle gusta sen cebola, con allo, sin allo, coa cebola en cru, coa cebola feita,
cociñada. A ver, A ver, a min gustame prácticamente de todas as maneiras. Non che vou a enganar. vale, Claro. pero que crees que lle gusta a ti máis á xente, Lucía? Que eres cociñeira e controlas dos padais. Mira, a xente suele lle gustar que este xugosiña. Ah, iso sí. Xugosiña. Por favor. Entón, Que máis? entón, o produto ten que ser moi bo, ben sexan de carne, de peixe, de verduras, do que o fagamos, e despois teñen que quedar xugosiñas. Entón, Vale. unha boa salsiña, que estén ben picadiñas, e para eso suelese facer o que se chama unha panade, non? Que é unha mestura clásica de ovo con un poquinho de pan. Pan relado, bueno, pan, sí, non pan relado, Exacto. pan normal, sí, sí, sí. Nos hoxe imos a amosar como se pode facer isto. Isto é on fire, en directo total, non hai trampa, hoxe, non hai... Vais en trampas, Lucía. Non hai maxia Está ninguna. tolísima, non hai maxia televisiva. É máis, Estamos cancelamos como o cabras. departamento de maxia hoxe. Cancelado. Cancelado. Cancelado, pechado. Está pechado Hogwarts. Nada. Hoxe non se pode participar nin recibir a carta da maxia. Exactamente. Imposible, moi ben. Vale. Entón, Mira, ves que estou picando ben picadiña esta pescada. Ala. Imos picar a pescada, os lagostinos, e imos meter dentro o que ti falabas un poquiño de cebolleta. Ai, sí. Quería dicir á xente da casa que tedes aí debaixo a receita, vale? Porque tedes por aí as cantidades para un quilo de pescado, poño aí, 10 lagostinos, fariña, ovo e pan relado. Probade a receita que está moi ben. E, por certo, chamádenos, 664-483-419. Ese é o teléfono do Voltas co Prato que podedes chamar e diredes moitas vos cañotas. Xa explicades moitas veces para qué, pero vou non repetir. Para qué? Para participar. E levar 50 euriños un 50 boleto. euriños, e 50 doutra. Correcto, na televisión das bolas. Vamos deixar a Lucía picando os seus ingredientes e imos con o noso queridísimo Xulio, papá. Bueno, vaya programita que me va a dar. Manda un bico a tua filla, non é? E ora outra tamén. Claro, é que non vai deixar un máis indicado. Claro. E a muller? E agora manda a min? Vale, vale. Ben, Xulio Marco, mira. como vai a túa receita de albóndigas mixtas, as albóndigas de Noel e de súa filla, Eso. que teñen un aspecto aí de dicir, Xa verás, mira. porque eu xa as vin estas. Sí, Xermichi. Xa Bueno, vi. pues mira, allo, cebola, xa pochadiños, e ahora vamos a ir botando tomate para a nosa salsa, vale? Subimos o lume. Isto vai ser a salsa, non? Esta vai ser a salsa, Vale, eso. vale. Eu teño que empezar pola salsa porque como non hai maxia hoxe, sei que o departamento está pechado, Chapao. pois hai Nin que... pa ti tampouco, pa Claro, ninguén. por eso. Entón, mira, a salsa é moi doada de facer, Vale. vale? Mira, simplemente sal, pementa, tomate e o pemento asado. Non vamos a especiar nin nada, Sí, pero aí vale? botaches aquí, botaches cebola moi picadiña ou que? Sí, cebola picadinha moi e allo, picadiña, que despois sí, vamos e allo. vamos triturar, xa sabes como me gusta a mí, sin triturar de todo, que queda algún Sí. tropezón, vale? Sí. Que non se queime o allo, si non despois sabe moito a xa queimado. está. Ahora xa está soltando auga o tomate, Vale, vale. xa non se queima. Joder, cañota, gracias, Estás en todo. Por si acaso. Por si acaso. Estás en todo. Eu o que non quero é que te salgan mal as albóndigas de tua filla, entendes? Porque as vas probar ti. Correcto, Claro. correcto. Bueno, mira, toma ahora, esto xa está. Hola. Aí botamos un poquinho de sal. E ahora, Buah. para acelerar o proceso, o que vamos a facer é engadirlle un poquinho de caldo para que nos axude a cocer o tomate, vale? Vale. Entón, ahora, nada, isto, lume pa diante e nada máis. Mira, a auga está fervendo, a auga hai que botarlle abundante sal, vale? Porque Vale, pero que aí quere para os espaguetis ou para que vai ser? os espaguetes. Vale. Estes son os espaguetes que hai no supermercado, que son especiais que cocen en 3 minutos. Entón, ahora vai baixar un pouco e 3 vamos a minutos. esperar un poquinho para botalos. Sí, sí, Vale, vale, vale. en 3 minutos, vale? Pero vales botar antes das albóndigas ou antes de facelas ou como vai ser? No, vou empezar a facer a mestura das albóndigas E despois coces os e espaguetis. despois cozo os espaguetes. Vale, Pareceche? perfecto. Mira, Sabes que pasa? Que agora vas facer a mestura das albóndigas e Sí. claro, é un momento especial para que veña a convidado. O momento indicado, Pues esperamos, diría eu. sí. Pareceche? Sí, claro. Pois veña, ímola a chamar que pase. Recibimos un aplauso a Carmen de Pontevedra. Un aplauso para ela. Hola, Buenas Carmen. tardes. Benvida. Buenas Arrímate de tardes, Xulio ¿qué Mar. tal? Como estás? Muy bien. Benvida. Así que eres toda unha crack das albóndigas. Bueno, el ojo, como lo de calquera cousa. De calquera cousa, vale, vale, vale. Mira, ti non ves o que dis. Perdón por decir solo das albóndigas, de calquera cousa, pero dicías ti no vídeo que lle gustan moito aos netos, non? Sí, claro, que lle gusta a todos. Perfecto, claro. Falando, por suposto, pois Xulio Mato intenta competir coas albóndigas túas facendo as que lle fai a súa. no, eu non intento competir cas Vale, túas Xulio, albóndigas. déixame ser un Eu pouco. vouche dar a opción que lle dou eu a miña filla, que lle encantan, e que foi ademais idea dela. Por que non me fas unhas albóndigas pequeniñas
con tomate, tal, non sei que, e espaguetis. O sea, que foi idea dela, en realidade. Foi idea dela. A primeira vez que fixen foi porque as pideu ela. Ela é mala comedora, pon a que o pide. Dixetes, aí vou. Dixen, aí vai. Cantas queres? Pues mira, 700, toma. A mínima cantidad de carne de porco que de tenreira. Neste caso son os 300 gramos de cada, vale? E de que as faz, Carmen? De moitas cousas, de pescado, de todo, vale, de vale. legumbre, de carne, a ver. Vale, Albóndiga vale. faise de moitas. No, pero eu maneiras. estaba pensando, mírate como son eu, que eu estaba pensando que as facías os de carne mixta, De na máis, carne sabes? sola, no. O sea, Como che de gusta a carne? Ben mixta. picada, ben picada Ben ou- picadiña, Ben me picadiña, a gusta. min tamén. Esta Sí. ten dúas Sí. voltas de picada. Me díchela dúas veces, non? Dúas veces para que Sí, quede máis eu carne tamén bien. a quero dúas Para as veces. hamburguesas prefiero que sea unha volta soa e que tocar Claro, máis a hamburguesa tropezos. é distinta, Claro, pero a isto, albóndiga- o haber que traballala, Sí, sí, tal, sí. e sobre todo Dúas estas que son voltiñas pequeniñas. mellor, sí. Pues mira, un poquinho de sal, un Sí. allo moi picadiño, un dente de allo só para esta Sí. cantidad, vale? En cru. En cru. Sí, en cru, sí. Eu, ás Eu veces fago tamén... das dúas maneiras, en cru tamén Sí, o fago. ás No, veces pero tamén que lle son, meto... antes estábamos falando das diferenzas entre unhas e outras, porque Sí. aí moitas veces nas pequenas diferenzas está o kit da Claro, cuestión. claro. Claro, e hai xente que lle gusta co allo ao mellor por ou a cebola sobre todo, que hai moita xente que lle gusta a Feita. cebola feita ou non. Claro. Exacto. Aí está o tema. Entón, ovo, allo, sal e as dúas carnes. E as dúas carnes. Exactamente. Pasadas E dúas mestura- voltas pola Dúas picadora. voltas para que este ben Exactamente. finiña. E agora E huevo. agora mesturamos con un huevo e despois vamos facer que se nos faga textura botando un poquinho de pan relado. Ah, ti botas de relado, ves? Sí, en É vez que de eu creo que Lucía podemos lle bota mollar o pan. pan con leite. Eu tamén lle como boto fas con ti. leite ou relado. Ou relado, eso Depende de unha maneira ou de outra. Vale, Neste caso vamos a botar relado. Sí, en este caso, pues é pan Vale, rallado. vale. claro. Mira, Tanto estuvo aprendendo de albóndegas hoxe, eh? Sí, Hombre, e o tomate tamén é opcional. Pensabas, claro, Oye, Claro. Carmen, Poñer unha aparte. pregunta. Ves que vai a cousa ben? Ou Vai de ben. momento ves de algún erro que ti non farías? No, eu de momento vexo ben porque xa che digo, fanse de moitas maneiras, el claro, sabe o cada un mellor ten o que seu nadie. truquiño. Claro, Sí, sí. el sabe o mellor que nadie. Xulio, Pero que se mira, poida- como que vai se- collendo Claro, xa xa corpo. colle, claro. Sí, sí. Digo que se poida contar cal dirías que é o truco da túa albóndiga. Mira, a min as que máis me gustan son as que fago, que fago pa nós, porque a ela non lle gustan así, ca cebola ben picadiña, pochadiña e co allo pochadiño. Correcto. Eso Eu tamén. incorporo aquí. Eu E a mí tamén. esas son as que máis me gustan. Primeiro porque quedan- pochas o allo, mala cebola. Eso, Claro. porque quedan súper jugosas, sí. Moi ben. Sí. Moi ben. Gústanos o truquiño de Xulio Mato. Imos ver o que nos di Lucía, que xa sabedes que non é tontería. Veña. Como vai ser tontería? Arrímate aí. Hola, Por favor, Lucía. Carmen. Boas, que tal, Carmen? A ver. Ben, que vales a facer de pescada? Buenos facer de peixe, por variar, para que non se san as dúas de carne. Claro, é o Peixe que se dice, claro. e marisco con lagostinos. Claro. Vale. E pan relado tamén. Pan relado. Vale. É que eu Entón. entender antes como que lle botabas pan, eu dicía. Moitas veces botolle con pan e ovo. Pan normal, a miga de pan do día anterior, Claro. e deixase no ovo para que se ablande e se incorpora. Ben vale, sendo o vale. mesmo. Pero isto é máis rápido, como eso non é maxia, Claro, normal. E dora la ceboliña tamén. Sí, eso é... sen espiña ningunha, máis Dora la importante. cebola. Claro, doramos a cebola. Xa lle Claro. botei aquí, mira, xa estou Botaste dorando fariña, non? unha culler de Claro, fariña pa e que unhas ligue. hebras de azafrán. Claro, eu E tamén agora, xa que estamos aquí, para que ligue vamos mellor. lle botar Moi ben, gustou a idea de momento. Isto Un vai ser chorriño como que de viño espese, non? blanco. Como que Sí. espese. Eu boto yo despois de feitas. Isto é o que dicías ti que vai ser como a salsa verde, non? Sí. Vale. Vai ser como unha salsiña verde. Imos Mira. botar que se evapore un poquinho de alcohol Claro. Que Mira rico como vai liga. estar isto. Queda unha bechamel. Sí. e incorporamoslle o caldo de peixe. Bueno, señores, isto todo está pasando en directo, Caldo de peixe que xa podemos facer aproveitando Sí, sí, a espiña claro. e a Correcto, cabeza correcto. da propia pescada. Que busca xente noutras cadeas a ver onde se ve cociña en directo. Por ningún lado. Ai, Aquí non hai, No. non hai. E nós somos tan chulos neste programa que lle quitamos a maxia aos Como ten cociñeiros. que ser. Somos así. Non vamos a Ni ser máis ni iguales. Nada, somos os Non hai mellores. trampa é así. ni cartón. Ni menos, É así, solo. é así. Sí, señor. Bueno, querida convidada, tenche que facer a pregunta de rigor. Bueno. A ver, cal che pinta mellor antes de mandarte á zona de sufridores? Bueno, pois os dous van moi ben. Xa, pero... De momento os dous van moi ben. O sea, que non te molles. No, Vale. no, porque se me mollo ahora despois vou mollada para casa. Vale, tens razón, tens razón. E que faz? E ben un fin de semana con A chuvia, ver, tens razón, collo- tens razón. collo gripe. Pois No, no. vouche pedir que vayas á zona de sufridores, despois chámate, Moi vale? bien, Un vale. aplauso para Carmen de Pontevedra, Venga. que está con nós con a Volta Escobrato da Televisión de Galicia.
Señoras e señores, en Bola todo mola. Ese é o título do programa e non dicimos ao tuntún. Os bocados pequenos e fáciles son sempre unha tentación, sexan croquetas, boliños preñados ou albóndegas. A receita da albóndega máis antiga que se saiba está escrita nunha táboa de barro de hai, atención, 4.000 anos. Sí, hai tempo que empezamos coas probas e nestes miles de anos aprendemos moitos trucos que foron mellorando a receita. Para empezar, agora sabemos que non vale meterlle calquera cousa. Sí, os ingredientes son importantes, que antes había moita trampa. Tamén sabemos que, sexan de carne, peixe ou verduras, poden ser riquísimas. E, dende logo, tamén as podemos facer fritidas ao forno ou guisadas. Canto máis mundo vemos, que xa sei eu que vos gusta moito mirar por internet, máis probamos. Espaguetes con albóndegas, como nos Estados Unidos. Delicia. Con fabas ou arroz, como en México. Maravilla. As da vosa tía Carmen, pa. Seguro que son exquisitas. En Bola todo mola. Por iso vos animamos a probar todas as receitas que facemos hoxe e xa nos contaredes que tal, como sempre, en @voltascoprato. Recordade, sorteo. Vale, 17 latas de conserva. Un fumé, maravilloso. Son moitos cartos. Máis cartos dos que sorteamos aquí todos os días. Moitos. Moreas de cartos. Caen vos tantos cartos como latas de conserva en riba. Así que, por favor, participad, Veña, vamos con Lucía. Ai, mira, mira, estades voleando os dous, que bonito. Xulio e Lucía, mira, mira. Bueno, Xulio xa non. Bueno, eu... Ponte a volear, que quedaba bonito. Hai que as son máis pequenas, mira como estén xa, Mira que viches? pequenas son as del, mira, mira, mira. Mira como volea. Ya son pequeniñas, Ala, que guai. de bocado, cada unha un bocado. Eu estou quedando Un bocado, pouco... un sono. Estou quedando un pouco parvo mirando pa tele, sabes? En vez Quedaronlle xeitosa, como a xente na casa. Sí, sí, sí. Mira que xeitosa. Porque son as de As de novela. Lucía son máis grandes, Sí. Son máis grandeciñas que as de... Son de dous que as bocados. Xulio. Son de dous. Exacto, exacto. Que conste que a min gustanme grandes as albóndegas, non sei por qué. Teño Porque- vicio no, de... porque as fago pequenas, por eso. Partilas a Que así mitad e se comer podes eso. cortar un anaquiño de pan e metelas no medio. Igual é por eso. E faz unha hamburguesa. Sí, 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 sí. Pode ser, pode ser. Moi ben, moi ben, moi ben. Bueno, para que lle quede claro a xente que está na casa, que levan as túas albóndegas, Lucía? Pescada e lagostino. Pois aí vai a pregunta de concurso. Veña, que levan as albóndegas ou de que son as albóndegas de Lucía Vázquez? Pescada e lagostino. Pescada e Lagostino, moi fácil, é 664 483 419. Aí tedes, o teléfono de Voltas Coprato que podedes chamar para gañar 50 euriños. E se queredes decir, cañotas, non te metas tanto con Xulio, bueno, pois podedes decir tamén. E se queredes decir, Lucía, unha tontería, que ben cociñas. Cañotas, mentras non te metas con Lucía, métete con Xulio. Aí está, exactamente. Como os boleas ti? Gracias, Simplemente Lucía. con fariña? Solo con fariña. Vale, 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 vale. E mira, aí xa temos unhas, parece que xa vai collendo aceite xeito. Aquí xa hai, Aquí xa hai. Hai albóndigas. Exacto. Mira, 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 Primeiro mira. vámolas a dourar e despois ímolas incorporar aquí a esta E salsiña. fixadevos a salsa, como Que vou xa colleu liseirar un cor, pouco máis. como xa está espesiña, verdad? Sí. Sí, sí. Vamos a probala, que ainda non lle botei nin a sal, Non ten nin o sal. Escoita, por que lle chamaches salsa verde se non é verde? Porque falta o prisel aínda, vai ser verde. Ah, vale, vale. Cada cousa ao seu tempo, cañotas. Vale, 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 vale. Sí, sí. Bueno, por nada, ata que non sexa verde non volvo. Vale. Veña, vou con Julius. Oh, esta seguro que lle gusta máis a Noela que de Manolo Escobar. Ben seguro. Seguro, ben seguro. Ben Bueno, seguro. mira, vamos poñer xa a cocer a pasta, vale? Hola, por que o fixaches así? Porque así ahora vamos empuxando para non romper o espaguete. Xa, pero quero dicir, isto é o dato de Julio Mato. Isto é... No, en serio estamos vivindo un dato de Xulio Mato e non o sabíamos. No, estamos cocendo uns espaguetes. Pero Xulio Mato acaba Mira, de xa facer está. un abanico de espaguetes. Un abanico, E xa lle entraron. unha espiral. Unha espiral. Unha espiral. De espaguetes. 3 minutos, vale? E xa lle entraron todos. Claro, xa entraron e ahora movémoslos así un poquinho para que non se nos apelmacen, vale? E vamos a... Eu ás mira. veces facendo o garrulo que se enfadarán os Tío, italianos aquí, comigo. ás veces non, Partendo espaguetes. de facer eu. bastante garrulo. Buah. Mira, Mira que ventaxas das pequeniñas miñas son as de albóndigas. Xulio, son pequeniñas. Logo se fan. Simplemente as vamos dourar, vamos llevar a 5 minutiños despois Hola. na salsa, vale? Que guai. E quedan super chulas. Mira, Claro, mételas aí e despois remátalas na salsiña, non? eso, mira. Engadimos os pementos tamén. Que os pementos, como xa están asados, simplemente os vamos a temperar e vamos a empezar a triturar xa, Isto vai, isto vai. Sí, sí. Vai na llama, Vai na llama. Vai na llama. Mira, canto chup necesita un albóndega así de pequeniña? Porque claro, Este despois nada, vale tres 5 baños. minutiños, porque vamos a dourar ben igual. Vale? Pero ainda así tampouco as fríes moito tempo, non? No, bueno, que queden douradiñas, Entón, ao ser pequenas, nos necesitamos que se cociñe a parte interior na salsa. Entón, ao ser pequenas van a ir moi rápido, xa verás.
Que pasada. Eso sí, estou chupando Mira. aquí vapor. Mira como van collendo xa unha fermosa cor dourada. Oh, xusto, xusto. Xusto, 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 xusto. Vale, entón, vamos a... A ver, podes levantar aí algo para que se vexa algunha das albóndigas? Eu mentre trituro. Claro. Mira que albóndigas, Galicia, mira. Mira para aí. En directo, Quitando a maxia televisiva. Sin Somos maxia, así. sin trampa nin cartón, Quitamos a maxia. Teño que marchar, repartir carne. Pois veña, bota, bota. Veña, tritura aí. Imos con Lucía. Dixenlle que non me vou volver, pero teño que repartir carne. Pero eso está Así que- verde. Xa está verde? Fiches. Volvín xusto a tempo. Bueno, imos a Lugo. Maribel, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Bueno, estamos ben. Bueno. Aguantando do fume que nos vende Portugal. É que ten que ver unha fumeira. Cuidado, cuidado. Xa, Sí, xa. sí. A verdade é que sí, mano. É unha pena xa sabes que... que estamos un poquinho longe. Sí, sí, sí. Pero bueno, sí que a verdade é que levan uns días complicados. Nada, mandamos moitísimo ánimo desde aquí. A ver se hai xente que deixa de prenderlle lume aos montes, porque non queremos que lle prendan lume aos montes, a ver se se enteran dunha vez. Porque isto é verdade que... No, é que xa, vamos, xa pasa de castaño oscuro isto. É que me enfado, con este tema enfado, mas non quería. Bueno, Maribel, veña, dime, contame, que che parecen as albóndigas? A ver, Pois moi boas as dúas, sí, pero... Tanto as de pescado como as de carne, pero as de pescado teñen que estar buenísimas. Pero, de que son as de Lucía? As de Lucía son de pescado e langostino. Moi ben, aí está, moi ben, non é tontería ninguna. No, Aí está, Maribel de Lugo que leva 50 euriños, pois moi ben, Maribel. Moi ben, pois vale, gracias. Xa sabes que podes vir cando queiras, vale? Ao programa. Vale, Veña, vale. un bico. Hasta loguinho. Adiós, igual, Chao, chao, adiós, chao, chao. gracias. E non creo que lle quede moito a Lucía para rematar o seu prato. Supoño que presumir del, non? Non, estabas agardando por ti Para presumir del. para presumir dele. Para que, mira que bonitiñas quedaron, Sí, sí, sí. E agora ímolas botar na salsilla. Hola, Porque pescada sacaron e lagostino, en directo, En directo, cociñando na televisión de Galicia. Moi ben, Claro, son curiosos para a xente que estamos acostumados a comer as casas sempre de carne, velas de peixe, pero fixadevos que pintada teñen, que aspecto. Que Ideal chulas para os están. nenos. Ideal. Sobre todo é ideal para, pois eso, o que decimos sempre, que aos nenos ás veces, bueno, eu o peixe como que non lles entra, así, vamos. Home, Va. Felices, se felices. tiene un color precioso. Queríalle preguntar a Xulio. Dígame. Bueno, Marben quería cuestionar se vai ser capaz de gañar vendo ben que vai lucir. Bueno, vai no decidir Carmen. Si fose Noela, Eu estaba vexome claro. con ocios. Si Se fose Noela, fose Noela, estaba claro. o peixe xa igual Ni miraba para él. comprobaba. Mira, espera. Porque eu Mira, sempre- fixate, pues que os curiñas saen, mira. Lavando Opa. perriñas. Eu pa que coma peixe, sabes o que fago? No, é verdade, No, porque ademais, digo, cando estemos ao lado do mar, hai que comer peixe. Entón, cando estamos en Silleda, non come peixe. Ah, claro. Pero ao lado do mar, Mira, cada vez que falles da tua filla vai soar esta canción. Vale. a ver, Noela, No, No. non funcionou. A ver, tío. ai, Chegou. chegou, pero bueno. Chegou, foi aí un regular, pouco, regular. sí, Bueno, pues vamos a ver, vamos É que non pode, de verdad. Por qué? Xa está. Vamos a deixar a Bueno, Xulio que vaya vou rematando o empezar seu a sacar. prato, vale? Nós, mentras tanto, imos falar con Carmen de Pontevedra. Vamos falar. E onde te sentes? Ai, caeulle, sí. Caeulle aí a Lucía un aparatiño de son, a ver se yo podemos recoller. A ver, Carmen, Dígame que tal, como usted. estás? Ben, sentada. Ben, sí. Non sei ti se ves a situación moi cambiante ou ainda non tes nada decidido ou que pensas do Hombre, que está pasando. é que as dúas cousas están ben. Amigos, Eso mira. é como decirme que Cristiano Ronaldo é millonario, Bueno, xo sei. bueno, gañotas, pero mira, as de Lucía son de peixe, Xa. pero están moi ben compañadas porque o peixe co marisco compagina. Xa, a verdade é que... aí É distinto, a de carne- Estades vendo aí as dúas Mira, na a casa. de carne son as de toda a vida, máis ou menos. Mira, Adiante esto- atrás. Isto chámase chup-chup en directo. Chuchu mismo. Chup-chup en directo. Sí, señor, mira, nos ¿Ves? dous lados. Sí, sí. Os dous, non A ver ves? quen fai eso, chup-chup en directo. Nadie. Gañotas que é o protagonista. É que é así, é así. O protagonista. Queres vir comigo ata aí? A ver Sí, vamos, a ver como- Pues veña, vamos a dar un aplauso a Carmen de Pontevedra, Pues que ven, ala. junto a Xulio Mat. Veña, Vamos. junto a Xulio Mat, veña. Tira aí, opa. A ver, Xulio. Quixeche moito Pégate aí, espagueti, Xulio, se lle pégate aí. deixa la tena feita.
Cállate, Xulio, porque isto Mira. pinta moi ben. Esto Muy va a bien, estar muy bien. muy bien. A ver si Mira, se bueno, ve aquí bien. botei un poquinho de manteiga, cando Claro, los hombre, espaguetis e un poquinho de espagueti. aceite, vale? Vale, vale. Que Espagueti hai que botarlle. me cae o pinga. Mira, entón agora, collemos Son uns pequeniños espaguetes, eh? Son moi Son finiños, por eso delgadiños, cocen en 3 fininhos. minutos. Xa che dixen que cocían en 3 minutos. Sí, porque esos en 3 Tomamos. minutos xa están para comer. Moi ben, moi ben. Isto é pa xente como a ti que non ten tempo, cañotas, e traballas tanto. Queda moito máis bonita. Pois entón agora botamos aquí Claro. o resto. O bo das albóndigas é que casan con todo, non? Hombre, Eso está- e cos espaguetis van Claro, a mí me matrimonio encanta, perfecto. Patatas, arroz blanco. Sí, con Son un todo. matrimonio formas. perfecto. Sí. Guisadas ao forno, fritas, De todas vale. maneras. De todas maneras. Mira, aí están. Mira. Hola, que pedazo de albóndigas tan ricas, increíbles, que cor teñen e que levan 50 euros. Atención, Con que acompaña Xulio Mato as súas albóndigas de Noela? Con que? Cunha salsa de tomate e Salsa de pimentos. tomate e pemento. Ah, Eu creo espaguetis, que- con eu creo que máis ben é espaguetis. con espaguetis, Con pero espaguetis. Claro, puxeche cara de espaguetis. Sí. A ver, a resposta cal é? Espaguetis. Aí está, con que Mira, acompaña toma. Xulio Mato as albóndigas? Con espaguetis. Aí está. 664-483-419, chamade a voltas co prato, como sempre, 50 euros en xogo para mandar ás vosas casas e participar no sorteo. O de Xulio é moi espectacular, é máis visto aquí, verdad? Sí, por Eurilo. claro. supuesto. Tan chapo. Pois imos ver. Moitas gracias, Carmen. Vente por aquí, Carmen. Vamos. Pégate aí a Lucía por este Pego lado, María xa vamos Lucía, por este xa por ladinho. este Xa vamos lado. por este ladinho. Xa Tamén- quedamos aquí para Tamén probar. pintaza. Hola, qué botaxe de maravilla. pataca. Pintaza. Xa sabes que eu son a raíña da patata cocida. Onde este a pataquiña cocida, que se Verdad. queda máis. Pasada. Sí, Que ben quedou coa salsiña. Mira que todo, bonitiñas. Precioso. Sí, señor. Bueno, preciosas, Moi bonitas. Sí, señor. Señoras, señores, teño que pedir un fortísimo aplauso para os cociñeiros do Voltas co Prato, que son uns artistas, Más uns que artistas. artistas, sí, señor. Ven por aquí, Carmen, que chegou o momento de probar. E cando queira, xa que temos aquí a de Xulio Mato, podes ir probando a de Xulio Mato. Veña, e a de Cuidado, non Lucía te tamén. queimes, que veñen do lume. Eso. No, que están quentes. Ten Mira que tino, bonitas. Se quedaron. ten tino e sopla, Oh, che, superbonitas. Que non queremos que se che escalde o ceo de Padal. No. Veña. Imos á estrada. Luz, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Pois moi ben. Bueno, alegrámonos. Pois a ver se che podemos facer mellor o día dándoche 50 euros. Veña. Con que acompaña Xulio as albóndigas? Espagueti. Moi ben, aí está. Moi ben. Oiche, Luz, Dime. unha pregunta. Cal che gustou máis das dúas receitas? Pois as dúas encontroas extraordinarias. É que sodes únicos, vamos. Xa, pero, Luz, pero non me quitas de pobre, sí, terme que dicir unha das dúas. Non sei, é que había que probalas. Bueno, tes razón. Había que probalas. Tes razón. Anda niso, Carmen. Bueno, Luz, moitísimas grazas. Un bico grande, vale? Veña, igualmente. Veña. Boa Ata tarde. loguiño, Boa ata tarde, loguiño, ata loguiño. enhoraboa. Moitas grazas. Pois aí estaba Luz da Estrada, que non sabe que escoller, pero agora tócalle a Carmen de Pontevedra. Así que, Carmen, despois de probar as dúas receitas, que veixo cara de que é complicado, que é duro, quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Muy complicado. Ai, xa. Están buenísimas as dúas. A Pero- verdad que ahora as de Julio encontro un punto que me gusta. Xulio Mato, aí está! A victoria de Xulio con súas albóndegas de Noela. Bueno, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade de Cora Galego. Vemos mañá con máis receitas, como sempre, aquí, no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Chao!